Estes son algúns dos alumnos de primeiro de BAC do IES Baldo Asma que do 15 ao 20 de xuño realizaron unha viaxe a París para rematar o proxecto Twinning, no cal participaron con rapaces franceses dende as aulas do centro e a través de internet, unha experiencia que remataron coñecendo os seus amigos cibernéticos persoalmente. Os alumnos de Alá tiñan un cuestionario sobre hábitos e ocio, onde puderon pues, un pouco ver as diferenzas, non? Como salían aquí, como comían aquí, como estudiaban, a relación cos profesores, tipo de música, e iso todo pues, puderon comparar e ver que non, que para nada eran iguales, non? Os rapaces, pola súa banda, además de sacar instantáneas desa cidade tan bonita como é París, na que percorreron os sitios máis interesantes, tamén sacaron as súas conclusións. A uns gustaronlle os monumentos, a xente, pero sobre todo viron a diferenza na maneira de vivir que hai entre os dous países, a pesar de estar tan xuntos. Gustoume todo, pero en especial é que hai boa xente ali. Podemos relacionarnos cos que estuvemos falando por e-twinning, e nada, que vimos moito, pasámoslo moi ben. O que máis me gustou foron os jardines de Versalles, que eran moi diferentes, cada un deles é enormes, e aparte poder conocer os alumnos de Twinning, poder relacionarnos con eles e poder falar un pouco para conocerlos mellor. A mí o que máis me gustou foron a Torre Eiffel iluminada, porque é moi, moi grande, moi bonita, e subir a ela tamén. Foi moi bonito todo. Rapaz? Bueno, a mí gustoume que a xente era moi amable, non, en Francia, admirábanos a nós e ao deporte español, que, bueno, estaba equivocado porque eu aí que pensaba que non nos admiraban tanto, non. E despois moitos monumentos tamén, diferentes cada un deles, a Torre Eiffel, o Louvre. Ben, todo ben. A maneira de ser que aquí en España a xente é moito máis festeira, e ali viven por e para traballar, non hai tanta festa de noite como hai aquí. E ti estás por eso de por ir para traballar? Non. Pero bueno, mereceu a pena ir, non? Si, moito. Aprendemos moito. Pois que mellor maneira de rematar o curso, cunha viaxe á fermosa cidade de París e ao mesmo tempo aprendendo moito.